A Xunta de Galicia reforzará este ano as súas políticas hidráulicas ao mobilizar máis de 70 millóns de euros a través da concesión de axudas directas especialmente dirixidas aos concellos do rural e da execución de proxectos estruturais que contribúan a mellorar os servizos de saneamento, depuración e abastecemento. Trátase de competencias municipais, pero a maioría de concellos pequenos non podería levar a cabo estas actuacións de non contar co apoio da Xunta de Galicia. Solo en pequenas actuacións de apoio aos concellos, Augas de Galicia, en materia de saneamento, os apoiará este ano con máis de 70 millóns de euros. O desglose sería 6,4 para que os concellos poidan facer auditorías na rede, en función das auditorías poder facer melloras, é un 150 máis do que destinamos no ano 2024, casi 6 millóns en pequenas axudas aos concellos para que poidan evitar perdas de auga, unha vez feitas estas auditorías e detectan onde están estas perdas, estas fugas. 16 millóns proxectos de depuración, pequenos proxectos de depuración, aparte das grandes investimentos, e 11,6 millóns de euros para preparar instalacións municipais ante eventuais picos de consumo de auga. A estes investimentos hai que sumarlle 8,8 millóns, un 160% máis que en 2024, destinados a colaborar cos concellos das cidades en mellora de abastecementos nas zonas rurais das cidades galegas. A auga é un recurso esencial e estratéxico e a súa correcta xestión resulta clave para a saúde pública, a sustentabilidade ambiental e o desenvolvemento económico. A Estratexia Xeral de Augas de Galicia, neste sentido, pasa por ofrecerlle un apoio integral aos concellos colaborando con eles, con medidas que van desde auditorías ata pequenas obras locais. Isto inclúe desde a modernización das redes de abastecemento, a ampliación da capacidade das estacións de tratamento de auga potable, a SETAP, o desenvolvemento das redes de saneamento municipal ata o impulso dun rural máis resiliente en materia hidráulica.